sí, partido moi difícil, xa sabíamos, un grande equipo o Noia, un equipo de Champions, que está facendo unha gran tempada aí nesa, ten os Soles tamén a mesma eliminatoria que nós, xa sabíamos que iba a ser un partido moi duro, penso que 0-2 engañoso, porque estábamos jogando ben, o que pasa que muchas veces isto va de contundencia nas áreas, xusto antes do 0-1 tivemos unha ocasión moi clara ali, non? E tiñamos claro que non teníamos que deixarles correr a transición, porque corre moi ben, non? Porque aí colle a moto Jordi e os demais chegan en transicións ofensivas moi ben. O segundo cometemos un erro nesta xogada no 4-4, pero despois o equipo levantouse ben porque é o que falamos do descanso, estábamos jogando ben, estábamos un poquinho de acerto en área contraria. Así o fixemos e conseguimos chegar ao descanso un empate que sempre é moi positivo, chegar aí nesa media remontada e depois no inicio da segunda parte xa falamos de intentar ir un poquinho máis directo, a ver se podíamos poñernos por diante, que era importante para nós, conseguímoslo. Pasamos un tramo aí que penso que gestionamos moi ben a bola, fomos abaixo, xogamos moi ben no triángulo, bueno, sin dar esas contras que eles son peligrosísimos, e despois en defensa estábamos un poquinho facendo as dous defensas, non? Defensa no de 4 e depois unha mixta a Jordi para deixar un poquito máis o 3-3. Estábamos cómodos aí en unha forma que queremos que cortar o traballo que fan eles nos segundos palos, non? Sempre con Estellé, con Xavi Costa, son xogadores moi peligrosos, e penso que despois que antes do 5-4 temos 4 ocasiones claras en frente de Blai, que non conseguimos conseguir esa ventaxa máis a bola parada, a falta directa, e despois no 5-4 pois hai que sufrir, non? Creo que foi unha bola ao pau, pero despois defendemos tamén unhas segundas opcións, e despois aparece o cuarto gol que bueno, danos unha victoria, 3 puntos moi importantes, porque evidentemente sabíamos que hoxe podíamos coller unha ventaxa moi importante co terceiro clasificado, e despois tamén porque os Soles temos un partido moi importante, era moi importante irnos hoxe con boas sensacións, non? Para de cara ao partido dos Soles. Non sei se tamén ves que eles estaban preocupados con os vosos contraataques. Bueno, penso que eles teñen unha forma moi clara, as ideas moi claras de xogar. Nós tamén somos un equipo que transiciona moi ben, o terceiro gol veu aí, era o plan tamén, non? Desas dúas defensas, sobre todo a mixta, intentar a ver se podíamos conseguir alguna transición e intentar definir por aí o partido. Seguramente iba a ser a ocasión máis clara de cara a gol, porque eles defenden ben, un equipo veterano que defende ben, con unha gran portería tamén Martí tamén ha estado moi ben na segunda parte, e bueno, importante, os 3 puntos son moi importantes, pero levantamos un 0-2 a un Noia e gañar 4-2 tamén lle dou muitísimo mérito ao meu equipo, non? Falabas da eliminatoria dos Xoves, como chegades? Chegamos ben porque o equipo unha vez máis levantouse moi ben despois das semifinais da Copa, 3 vitorias consecutivas, ben situados na Liga, estamos nun calendario complicadísimo, que é moi difícil gañar tantos partidos como estamos gañando. Quero felicitar ao grupo porque é moi complicado, esta semana 3 partidos, e agora chega Xoves, que estamos con moita ilusión de competir esos cuartos de final. O primeiro partido en casa, lógicamente é un partido que van a ser 2, que quede clarísimo que van a ser unha eliminatoria a 100 minutos, e non sei se un poquinho máis, e non sei como incluso pode haber penaltis. O equipo está preparado para todo, pero vamos a intentar este Xoves que a axuda da nosa xente, que penso que vai vir, que notase moito cando están animando equipos. Desde agora pedimos que veñan, é un partido importantísimo de Champions, que, bueno, evidentemente é moi importante salir con un resultado positivo para despois a volta en Barcelos.